Por primeira vez parte de Santiago un rally de regularidade histórica. Os requisitos: todos os vehículos superan os 28 anos e teñen que facer unhas medias de tempo establecidas. No encontro participan 51 coches, o máis novo do ano 81 e o máis vello do 54. Exemplares coidados con mimo e do máis variado, desde 124 a un Jaguar Xeca 140, a un Chevrolet Corvette ou un Mini 1300. O percorrido é secreto para os participantes, que teñen que cumprir uns tempos ou o paso por varios puntos de control, mantendo unha velocidade media que non supere os 50 km por hora. Se trata de ir moi preciso, con moita exactitud, e cada segundo penaliza un punto. Entonces facemos esos controles secretos, ao final o que menos puntos fai, pois é o que gana este rally. Os condutores e copilotos participantes son especialistas neste tipo de rallies de regularidade. O nivel da regularidade en Galicia é espectacular. Eu 3 anos aquí participando, esta primeira vez que facemos algo en Santiago, e a verdad que viñeron xente moi boa da regularidade galega. A marcha desenvólvese por estradas secundarias e pasa por 7 concellos.